Bueno, Loli, mellor imposible, o sea, tope de xente, bo día, que máis se pode pedir para esta festa da Ostra? Pois a verdade que eu estou encantada porque a ver a carpa chea de xente, cos días que nos precederon, pois non estábamos moi convencidos, pero a verdade que está resultando un día espectacular. A verdade, polo que eu lembro, é un dos anos que máis xente hai, non? Eu creo que sí, o estábamos comentando xustamente ahora baixar do pregón, que eu creo que é un dos anos que máis xente hai a hora do pregón e ademais a xente estaba felicísima porque mirar as caras da xente desde aquí arriba, dos nenos, dos pequenos, dos maiores, era unha satisfacción porque a xente estaba super contenta, o sea que a verdade que estou satisfeita porque o traballo final parece ser que a xente lle gusta, non? E participa, que é moi importante. Imagíneme que iso é as cousas ben feitas. Hombre, sí, a verdade é que nos tratamos de que a organización desta festa sexa o millor posible, aínda que a veces, bueno, o tempo nos xoga malas pasadas, como nos pasou este ano, pero a pesar de todo conseguimos sacala adiante, eu creo que está resultando espectacular. Toda esta xente que hoxe ven hasta aquí, está claro que moita daqui de Soutomaior, pero moita outra ven de fora. Imagínome que isto é unha boa iniciativa para turismo, gastronomía, Soutomaior e sobre todo agora, en época que xa comeza case o verán. Hombre, vamos a ver, a festa da Ostra, eu sei que a xente do municipio, a xente de Arcade, a xente de Soutomaior a disfruta e a vive muitísimo, non? Pero tamén é certo que para o noso concello é un escaparate de cara aos próximos meses e de cara a xente que nos visita en outros períodos do ano, non? Digamos que é un revulsivo económico moi importante para a hostelería de Soutomaior e precisamente esta mañán eu falei con algúns deles porque sempre me gusta falar con eles e preguntarlles pois algunha cosa que se poda mellorar ou que tal resultou e a verdad a xente coa que falei me comentou que os días previos tuveron moita afluencia de xente, sí, que se notou bastante. Imagínome tamén que cadre con Semana Santa tamén é importante, a xente, digamos, que ten como máis tempo libre para poderse chegar ata aquí. Efectivamente, a xente está de vacacións, e hai moita xente de fora que está pasando estes días por aquí, e que no día de onte, por exemplo, sí que se notou moito que había moita xente de fora. Eu creo que o sábado, no día de onte, quero decir, o sábado foi un dos días que máis xente hubo. Pola mañán a carpa estaba repleta de xente. Iso notase moitísimo cando coincide en Semana Santa. E bueno, agora xa imos ao gastronómico. Tomaches as ostras, xa? Vounas a tomar agora. Eu proveinas en empanadas xa e proveinas en escabeche e a verdade é que están moi boas, moi boas. E agora a ver se son capaz de probalas ao natural, porque eu teño que dicir que a min a ostra é un produto que me encanta. Cale, digamos, polo que máis tes polo que máis te perde, máis ao natural, a empanada? Sin duda o natural, o sabor da ostra natural é inigualable. Que é que, polo que nos estive fijando que hai moita xente que sí, que toma empanada, en escabeche, pero o natural é o 100% casi da maioría. É que eu creo que ese sabor a mar que ten a ostra natural é moi difícil de igualar. A verdade é que en empanada está boa, en escabeche tamén, pero natural desde logo a estrella. E eu a tomo natural e sin limón, non me gusta con limón, me gusta o natural. O natural de verdade, como ten que ser. Sí. Pois Loli, nada máis, noraboa, parabéns pola iniciativa, parabéns pola organización e agora que queda a disfrutala. Moitas gracias. A partir de agora, gracias.